Saúdos de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista. Esta semana os preguntoiros van estar dedicados a analizar a actualidade local na compaña dos representantes dos grupos con representación no Pazo de Raxoi. Empezamos polo BNG e recibimos o seu voceiro, Rubén Cela. Boa noite, benvido. Moi boa noite. A actualidade volve pasar hoxe pola operación Pokémon. Tiñamos por segunda vez a Concelleira de Educación prestando declaración nos xulgados de Lugo. Non sei que agardan vostedes, que se resolva con esta declaración. Dicíannos que non se sabe nin de que ia falar. Nos o que agardamos é que isto se resolva canto antes, non? Porque, desde logo, creo que o Partido Popular está deixando a Santiago de Compostela nunha situación absolutamente insostible, non? A declaración hoxe da señora Domínguez pois non é máis que un novo capítulo, non, deste culebrón no que nos meteron e no que por desgraza non nos queren sacar, non? Eu creo que o alcalde, lonxe de asumir as súas responsabilidades políticas, pois o único que está a facer é enrocarse, encastelarse no Pazo de Raxoi cos seus fiéis e aferrarse ao seu posto de alcalde con independencia do que pase e con independencia do dano que o Partido Popular lle está infrinxindo pois tanto a imaxe de Santiago como cidade, como concello, como institución. O que sí que está resultando evidente é que todo isto está provocando pois uns gravísimos perxuicios non só na imaxe, sino na actividade diaria do noso concello. O alcalde preguntábamos hoxe por esta segunda declaración de Rebeca Domínguez, decía que non sabía ni sequera se é certo iso de que foi citada novamente despois de que saíra a luz esa suposta alteración dun informe para pagar a débeda contraída con Sermasa, sen haber que está prestando servizos, sen ter ningún contrato. Dicía él que non sabía se ia falar deso, pero en todo caso que apelaba a prudencia, que esperaba que todo se resolvera pronto e favorablemente os seus intereses e os da concelleira. Eu non sei nin por que son esas citacións, nin evidentemente o que din os imputados en sede judicial en Lugo, non? O que sí que teño claro é unha cousa, non? Que hai unha xuíza que ve indicios de conduta ilícita por parte dunha concelleira e por parte dun alcalde, que os chama a declarar en calidad de imputados, que esas dúas persoas foron ali, contaron a súa versión dos feitos, deron as súas explicacións e responderon ás preguntas da xuíza, e despois de escoitar esas explicacións, pois non deberon ser moi convincentes porque se marcharon do xulgado igual que entraron, é dicir, como imputados, non? Non se lles levantou esa imputación. Por lo tanto, é normal que exista unha sombra de dúbida importante na cidadanía, é normal que exista un descrédito importante e é normal pois, que hoxe en día xe moitos veciños e moitas veciñas de Santiago que o único que poidan sentir da actuación do seu goberno municipal é un profundo bochorno e moitísima vergoña, non? E eu creo que iso debería facer que o señor Currás pois, se replantexara moitas cousas, non? Porque é normal que haxa veciños, que haxa veciñas que non coinciden co grupo de goberno e que discrepen co grupo de goberno. É unha cousa, e outra cousa é sentir vergoña, non? E eu estou convencido que hoxe hai moitísimos veciños en Santiago, incluídos moitísimos votantes do Partido Popular, que ven que isto é absolutamente intolerable, non? E que, desde logo, en toda a historia do Concello de Santiago nunca tivemos unha situación tan calamitosa como esta, non? Porque o señor Currás pois, empeñase en decir que a situación é normal, que non pasa nada, que está todo tranquilo, que só teñen leves diferencias entre os concelleiros do seu grupo de goberno, pero claro, a realidade é que todo isto é de todo menos normal, non? Porque que teñamos en ano e medio a dous alcaldes, cada un deles dobremente imputado, outros dous concelleiros tamén imputados, unha xefa de área imputada, un xefe de gabinete cesado e o seu sustituto tamén imputado. Home, iso é de todo menos normal, non? E a situación interna dentro do grupo municipal do Partido Popular eu creo que é de todo menos tranquila, non? Cando hai concelleiros que filtran informacións onde tachan o seu alcalde de cobarde, cando hai concelleiros que van á sede judicial para denunciar a alteración dun documento público do seu grupo de goberno, cando hai concelleiras que lle piden a dimisión a outra compañeira do seu grupo municipal. Bueno, pues evidentemente nin a situación é normal, nin as discrepancias son leves, e o problema de todo isto
e que os problemas internos do Partido Popular, os problemas do Partido Popular que a xustiza, pois o están trasladando ao conxunto dos veciños e veciñas. Hoxe, por certo, tamén lle preguntábamos ao alcalde por as declaracións que facía hai uns días Francisco Reyes, o voceiro do PSOE, instando a Ángel Currás a acudir á xustiza se ten probas das irregularidades que, segundo dixo, insinuou o alcalde no pleno do pasado xoves, pois pudo ter cometido algún concelleiro do Partido Socialista. Dicía o alcalde que tomaba boa nota e que no seu momento, bueno, pois saberase se ten probas ou non. Como ve vostede toda esta polémica? Mira, a mí o que me parece que é unha forma de actuar moi pouco responsable. En primeiro lugar, porque ese pleno extraordinario que vostede se refire, o alcalde non foi motu propio, que eu creo que é moi significativo, non? Un alcalde que está dobremente imputado e que non decidiu el convocar un pleno para dar explicacións, sino que vai un pleno obrigado pola oposición. Non? Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, bueno, creo que o alcalde nese pleno o que perdeu foi unha oportunidade extraordinaria de darlle unha explicación non só aos grupos da oposición, sino ao conxunto dos veciños, non? De que pasou. Se non ten nada que ocultar, non teria que ter ningún problema. En ese pleno municipal tivo dúas intervencións de 10 minutos de explicarnos o que pasou. O goberno di que sí que os fixo. Bueno, eu creo que calquera que estivera ali e que seguira o pleno, eu creo que falou de moitas cousas, menos do que pasou e polo que está imputado e cales son as circunstancias que rodea todo isto e cal é a súa actuación no grupo municipal, non? Entón, eu creo que intentou botar novamente balóns fora e intentar distraer a atención con outras cousas, non? Esas outras cousas foron acusacións desde o meu punto de vista moi graves, non? Eu creo que un alcalde non se deberá permitir eses luxos en sede plenaria, non? E, desde logo, se se queren facer esas insinuacións, o que hai que facer o día seguinte directamente acudir aos xulgados, non? Eu creo que non é de recibo que o alcalde este insinuando que un concelleiro do Partido Socialista cometeu actuacións ilícitas, non? Se el ten algún tipo de constancia, se ten algún tipo de proba que vaya directamente aos xulgados e se non as ten, que se cale, non? Porque eu, desde logo, creo que o pleno non debe ser un circo, non debe ser un ring de axuste de antigas vendetas, e o que ten que ser é unha sede funcional para os veciños, que se falen das cousas que lle preocupan os veciños e que se lle busquen solucións aos problemas dos veciños. Lamentablemente, estamos ocupando moitísimo tempo, en vez de falar das cousas que lle fan falta a Santiago, falar das causas judiciais do Partido Popular. E o problema é que nesa enfangada o que están a facer é menter o nome de Santiago de Compostela, non? Quedando no que aconteceu nese pleno, bueno, vostede insiste, tamén o fai o Partido Socialista, en que o alcalde perdeu unha oportunidade para explicarse. Dende o goberno din que poucos alcaldes, despois de seren imputados, convocan unha rolda de prensa como fixo Ángel Currás o día que se coñeceu a súa imputación pola operación Pokémon, e que tampouco asisten ao pleno e dan as explicacións que dou Ángel Currás. Vostede que diría que quedou sen explicar? Home, mire, eu o primeiro que diría é que o señor Currás acude ao pleno porque non ten outra posibilidad. Que decir, hai un regulamento que di que a oposición, con un número determinado de concelleiros que asinen unha petición, pode solicitar un pleno extraordinario. O señor Currás compareceu, deu as explicacións que deu, por chamarlo algo, porque non lle quedou máis remedio, e porque o pediu a oposición, non porque el voluntariamente dixera, vou convocar un pleno, vou explicar aos grupos da oposición e aos meus veciños que o que pasou para tranquilizalos, para darles a miña versión. Non. O señor Currás dá as explicacións que dá exclusivamente porque non lle quedou outro remedio e moi ao seu pesar, non? Eso para empezar. E segundo, eu creo que non explicou absolutamente nada. Non explicou como se procedeu a contratación da escola infantil de Salgueiriños, non explicou que pasou exactamente, non só con ese documento que aparece por duplicado, sino que é o que está acontecendo no seu grupo municipal, non explicou porque non houve un proceso de contratación en tempo e forma para a limpeza e os vedeis dos colexios públicos de Santiago e cal é a situación legal na que se atopan ahora eses mesmos contratos, non explicou porque non houve ningún membro do seu grupo que asinara esas facturas pendentes de pago por máis de 600.000 euros e que por culpa deso hoxe en Santiago hai 55 familias sin cobrar. Non o explicou. Por tanto, vamos, se quixera explicar, tiña tempo de sobra para falar, non? Evidentemente preferiu ir a outro tipo de táctica política, non? Eu creo que foi un profundo erro pola súa parte, non? E non sei quen o asesora ou se asesora el a sí mesmo, non? Pero o que lle podo asegurar é que se asesora profundísimamente mal, non? E o único
que se podía agardar do señor Currás eran dúas cousas. Unha explicación creíble, e, en segundo lugar, que abandonara o posto da alcaldía, non? Por unha cuestión de responsabilidade, por unha cuestión de higiene democrática, por unha cuestión de que a súa defensa non interfira no seu funcionamento como alcalde e por unha cuestión, desde o meu punto de vista, de elemental decencia política. Bueno, BNG, despois dese pleno extraordinario, decidiu non acudir ao pleno ordinario que se celebraba de seguido, e iso suscitou, bueno, pues, grandes críticas por parte do goberno. Falan de que actuaron vostedes con irresponsabilidade, que se demostra que teñen a Santiago máis como unha plataforma de comunicación, digamos, de propaganda, que realmente se preocupen vostedes polos problemas dos composteláns que se abordaron nese segundo pleno, según dicía, por exemplo, María Castela o outro día. Xa, o problema é que, mire, quen meta a Santiago mediáticamente en todos os sitios, por desgracia, son eles, non? Hasta no New York Times saliu Santiago, non? Ou en diarios de ámbito estatal, esta mesma fin de semana, sin ir máis longe, non? Entón, claro, mediáticamente Santiago sale, eso é certo, pero fundamentalmente por todas as cousas que ven facendo pois o Partido Popular. Hai que recordar cal foi o periplo do señor Conde Roa, pois en pouco máis de 9 meses dobremente imputado, e que novamente vamos a ter un alcalde que en outros 9 meses, en tempo récord, volve a estar dobremente imputado. Eso sí que é un espectáculo mediático, non? Bueno, o Bloque Nacionalista Galego non asistiu a ese segundo pleno, moi ao noso pesar. Eu poderia asegurar que, desde logo, a mí foi unha decisión que me costou, non? E o debatimos moito no seu do BNG, porque nos gustaría dicirlle moitas cousas ao Partido Popular de algún dos puntos que se trataban naquel pleno, pero tamén consideramos que o que non iba a contribuir ao Bloque Nacionalista Galego é a darlle un carácter de normalidade a unha situación que non é normal. Nos queremos que a actividade normal do Concello se restableza canto antes, pero non pechando as cousas en falso. As cousas se teñen que restablecer, o Concello ten que funcionar, pero a raíz de corrixir as cousas que se están facendo mal e a raíz de depurar as cousas que se fixeron mal durante todo este tempo, non? Por tanto, nós o que exiximos é que se tomen determinado tipo de medidas, a empezar pola dimisión do señor alcalde e por cuestións como o pagamento desas facturas e que, por tanto, eses traballadores poidan cobrar, non? Nos fixemos esas peticións, fixemos a petición de explicacións e entendemos que non estivo á altura do que se solicitaba a resposta por parte do Partido Popular, e por ese motivo decidimos non asistir dun xeito simbólico para expresar o noso malestar, para expresar o malestar de moitos veciños e veciñas que non están en absoluto de acordo de como se están a facer as cousas no goberno municipal, e tamén para sumarnos a unha concentración que se estaba desenvolvendo abaixo na Praza do Obradoiro, tamén simbólica precisamente para demandar esa limpeza e esa rexeneración democrática tan necesaria no Pazo de Raxoi. Perderonse vostedes a despedida de Paula Prado, non sei se tivo oportunidade de escoitala a posteriori, como valoraría o seu discurso? Bueno, pois tiven oportunidade de escoitalo parcialmente ese discurso de despedida, e, bueno, se estivera no pleno, por suposto, que a despediría como unha compañeira máis da corporación, non? Eu creo que coa marcha de Paula Prado, Feijóo métese un pouquiño máis neste conflito, non? Feijóo, ao fin e ao cabo, é quen está permitindo que o señor Currás siga ao frente da alcaldía de Santiago, e co caso da señora Prado, o que fai unha eliminación por elevación, non? Ele entende que é un problema para a pacificación da situación interna no Concello de Santiago, e por elevación, non? Con esa portavocía do Partido Popular e centrando no ámbito do Parlamento galego, a elimina, non? Do escenario da política municipal. Rematarán as discrepancias do goberno aquí? Eu estou convencido de que non, como estaba convencido de que non remataban ca sustitución do señor Conde Roa polo señor Ángel Currás. Eu creo que a día de hoxe existe unha fractura evidentísima no seo do Grupo Municipal do Partido Popular, que creo que, desde logo, cos mesmos actores e actrices é moi difícil de recompoñer, non? E eu creo que calquera persoa tería moi difícil gobernar nesa situación, non? Porque eu creo que os membros dun grupo de goberno non teñen por que ser todos amigos, nin quedar todos os días a tomar café, pero cando tes membros de corporación que prácticamente nin se falan entre sí, é difícil gobernar de xeito coordinado, non? E cando a desconfianza é o que reina,
pois desde logo é moi difícil que haxe un clima mínimamente axeitado para poder atender os problemas dos veciños e das veciñas. Non máis cousas. Pedía vostede a semana pasada, exixía máis ben que lle fora nesta semana que comeza hoxe presentado o borrador dos orzamentos, os grupos da oposición, para empezar ca súa tramitación. Non sei se teñen noticias de que lles vai a ser entregado ou aínda non. Pois lamentablemente non, e cada día que pasa pois se confirman un pouco pois tamén os nosos peores temores, non? Fíxese vostede que a concelleira de Facenda presentou estes orzamentos para 2013 o día 3 de xaneiro nunha rolda de prensa ante os medios de comunicación, volveu a repetir esa rolda de prensa o día 23 e a día de hoxe, xa entrados no mes de febreiro, seguimos sin saber absolutamente nada deses orzamentos. O que sabemos é que non se iniciou formalmente a súa tramitación, non? Por tanto, no mellor dos casos, pois estarán para o mes de marzo, de abril, no mellor dos casos, non? A nós isto preocúpanos moitísimo, non só porque o Partido Popular volva a incumprir unha promesa, hai que pensar que o señor Currás decía o ano pasado que os orzamentos iban a empezar no mes de outubro e que se ian a aprobar antes do 31 de decembro, é evidente que iso xa non se pode cumplir, pero o que nos preocupa é que non ter aprobados ahora mesmo os orzamentos pode ter consecuencias prácticas no curto prazo desastrosas. Entre outras cousas, pois, por exemplo, polo que lle comentaba antes, non? Aquí había un servicio que se está prestando desde o mes de xuño sin ningún tipo de contrato, sin ningún tipo de licitación, sin pagarlle a empresa, sin recoñecer as facturas, sin que cobren os traballadores, que é o da limpeza dos colexios públicos e o sistema de vedeis, non? Pola irresponsabilidade do Partido Popular, que non asinou esas facturas no ano 2012, para poder pagarlle a empresa, necesariamente téñense que contemplar nos orzamentos de 2013. É dicir, que mentras non haxe orzamentos, non se lle vai poder pagar o que se adebera a esa empresa e, por tanto, que esa empresa pague os seus traballadores, non? Por tanto, cada semana que pasemos sin aprobar orzamentos é unha tremendísima irresponsabilidade, xa non polo que significan os orzamentos para o funcionamento ordinario do Concello, que son, evidentemente, a peza angular, sino porque eu creo que máis alá das discrepancias políticas, eu creo que é absolutamente, condenable unha actitude que por ineficiencia, por falta de rigor e incluso por falta, se me permites, incluso de valentía política, haxa 55 familias que non teñen culpa de nada, que cumpriron co seu traballo e que non cobran exclusivamente porque o señor Currás non quixo firmar unhas facturas que a súa vez non quixo firmar a súa Concellería de Educación. Bueno, pois imos ver que vai pasando ao longo desta semana. Remátase o noso tempo. Como sempre, moitas grazas e ata dentro de 15 días. Moitas grazas a vos. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Xa saben que lle recomendo cada día que sigan informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.